representante dos pioneiros da pizarra, héroes do progreso desta fermosa terra. Hai moita emoción e costa atopar palabras para discriminar. Benvidos, é un honor poder vivir e introducir este momento no máis fondo do meu corazón. Somos moitos en presencia física, pero con nós están moitísimos máis. Recorrendo a mirada desas mesas, temos os que nos deixaron un legado de progreso e riqueza material sin dúbida, pero ainda máis riqueza moral. Foron os pioneiros da louxa, os primeiros que saíron a levar a Europa un chisco da nosa terra. Foron os primeiros que non iban a Europa emigrar, ao contrario, foron a dicir de Europa que tiñamos a aportación industrial propia para o crecemento deles. E o fixeron sin títulos universitarios, e o fixeron sen tecnoloxías punteiras. Non necesitaron inteligencia artificial, o fixeron con inteligencia natural, con esforzo persoal, coa nobleza, forza e sabedoría que lle transmite a nosa terra, dura a nosa terra noble.